Os boirenses terán este venres a posibilidade de gozar dun cartel musical de luxo o tempo que colaboran cunha boa causa. A partir das 5 da tarde dará comezo na Praza de Galicia a cuarta Gala da Cultura Solidaria, impulsada polo Concello, o Grupo de Cuncas, a Agrupación de Voluntariado Turbina e Cáritas. É o cuarto ano que impulsamos unha festa que se está consolidando aquí en Boiro e que é para nós un auténtico placer porque é unha época do ano pois, na que xa a solidariedade pois, vai da man, pero insistimos que un dos nosos obxectivos é que non somente sexa este día ao ano, sino que sexa os 365. Nesta edición pois, contamos coa participación da Escola de Música de Boiro, do Grupo Vértigo, que sempre colaboran con nós, e do Grupo da FOE, que é un pouquiño a novidade que traemos este ano, da Escola de Música Pops de Ribeira, que achéganse a botarnos tamén unha man, de DJ Matrek, que tamén pois, é un luxo contar con el, e pois de Cuncas. Que ademais de ter música, diversión para o noso povo, pois temos esa parte solidaria que é a colaboración que fai o cidadán para dar eses alimentos para a recollida de Cáritas. Así que, bueno, nos estamos moi contentos de que isto se manteña no tempo, que ademais os grupos que veñen sempre veñen de maneira altruísta, e este ano, bueno, pois temos incluso unha incorporación dun grupo que é de Ribeira, non? A entrada é de balde, pero os asistentes deberán achegar polo menos un produto de alimentación, con especial interés este ano no leite, cacao, galletas ou outras propostas para almorzos e merendas. En nome de Cáritas Boiro, pois como sempre sinalar de que non só nos recordemos deste día para doar todo o que sea imprescindible para esas persoas e familias que máis o precisan e, sobre todo, pedir eses desayunos, leite, galletas, produtos lácteos que poden servir, pois, sobre todo, para desayunos que son as necesidades máis demandadas nestes días. Todas as achegas destinaránse a Cáritas, que realizará un reparto entre as familias máis vulnerables do municipio.